Como que non? Moi bons días, familia! Como estamos? Mira que ritmo traio hoxe. Fago a serpe e todo, home, como que non? Que tal, ó? Biches, cando un está contento, xa non che doi nada. Levanteime así medio en plan, ai, que me dou escadrís. Empecé a pensar que tiña que cociñar para vos e dixo, voume vir arriba como un animal. E veña, vamos facer unha receita que vades flipar. Esta xa é unha... é como chisquilichasqui. Vades facer unha receita que vades flipar. Pois o vades flipar ten que vir tamén así con unha cortina, como facemos a veces. Como que non? A ver, como che foi o día a ti ata agora? Ainda estamos empezando, casi. Se hai algún pouco preguiceiro que se levantou tarde, está ainda sacando a legaña no ollo. Como que? Mira, aquí hoxe temos unha receita maravillosa. Por qué? Porque imos a facer un dos curris que tanto me gusta, curris que nunca mercamos normalmente aquí, esa especia que... Non. Aquí remexemos nosas cousas como temos que facer. Ademais, como anda Lidia comigo, cando teño que facer unha cousa de morteiro, doulle a ela, que é unha máquina, e tiramos millas, vale? Pero o importante é con que facemos este curri. A xente con polo, con cocho, con peixe, e además nun peixe calquera, Hoxe, con raya. Mirade que imos falar dos ingredientes rapidamente para empezar a cociñar, porque isto é unha auténtica maravilla. Raya, xa sen peles en nada, pero fresquiña de todo. É un dos meus pescados favoritos. Aí o deixo. Agora falamos deso, pero aí a tedes, lustrosa, perfecta, branca, sen espiñas, por eso dos meus favoritos. Un pouco de leite de coco, algo de cabaza. Vamos a facer un curry de cabaza para acompañar todo isto. Temos unhas patacas baby, temos por aquí ceboliña, allo, evidentemente, o que non pode faltar nun curry. As sementes de coandro, un pouco de comiño, un pouco de pemento que pode ser picante e, sobre todo, esa cúrcuma que dá esa cor. Vale, uns chícharos e por aquí, ademais, uns recortes de verdura para facer rapidamente un caldo curto. E toma aí, hoxe xa sei o que vai pasar outra vez. Voulle sacar un sorriso a Lidia. Moi bons días, Lidia. Non é tan complicado sacar un sorriso. Bueno, pero un sorriso porque xa sabes por onde vou, que hoxe vou facer curry. Xa sabes que a min as cores, as especias, gústame. Os cheiros, todo que verdad? O exótico. A min tamén, neso non nos podemos parecer máis. Pero ademais digo moitas veces, coller cousas de outras gastronomías, vale? Da igual de onde sexa, que me da igual. Neste caso, curry, de feito, hai curries tailandeses, hai curries indios, hai de moitas, en Mongolia, hai diferentes tipos e sempre van cambiando as súas cousas. Din moitas veces que o curry en cada casa se fai de forma diferente, que é casi como calquer cousa que se faría aquí tamén en Galicia. Pero nós aquí, que estamos no Estachebó, sempre facemos o seguinte, que é que de repente, se temos un bo produto, como neste caso, a nosa horta, que as nosas verduriñas, que as nosas historias, que estas cabazas, miña nai xa ten cabazas, Miña nai, hai moita xente por aquí, de proximidade total. E se por riba, en vez de ese polo, esa historia, botas unha raya, como temos aquí nós. É que temos que romper esos esquemas rígidos de que as receitas teñen que ser sempre así. Home, claro. Podemos aproveitar receitas de outras culturas para darlle un toque diferente ás nosas. Siguen sendo nosas, simplemente lle damos un toque diferente para non aburrirnos, non aborrecemos comer sempre o mesmo. É o que penso, pero hai moita xente, non é toda, No. Sabes o que pasa? Non che pasa a ti... Ai, voume meter aí xa que a xente esta que che digo eu, mira. A xente que é así como, non pasota, pero que vai por libre, que tal, que lle gusta todo, que non lle importa, que... Esa non fai moito ruido. É a maioría, seguramente. Pero hai algunha que está así no recuncho. Algún repunantiña, como a min, por exemplo, que está no recuncho cando tal... E fai o do can ladilla. O can que? O can ladilla. É o can pequeniño, esta sí que hai. Vale, eso é o tip. Que sempre anda ladrando con calquer historia. Non se che ocorra, para. Pero disfruta da vida. Se non te queres botar cúrcuma, non ya botes, pero deixa o que está al lado que é enchamado dese amarelo. Exactamente. E fai o que queiras. Vale, pois nós o que imos facer é o seguinte. Vale, imos intentar facer un pequeno rustrido con esa cabaza, con esa historia, pero o que vou facer primeiro, colle máis recortes de verdura, é empezar con un caldiño rápido. Así que para ese caldiño, vale, imos facer o seguinte. Mira, unha cousa moi sinxela,
Hoxe vouche pedir tamén un pouco de axuda porque teño unhas patacas baby. Veña. Estaba pensando en facelas ca tona, que moitas veces que está boa, pero como está así un pouco manchadinha con algún corte, hoxe quero quitarlla, se non che importa. Entón vamos a ir pelando tamén Queres patacas que vaya cando pelando? Sí. Sí, veña. O que vou facer eu por aquí é poñer, por exemplo, para que este preto de min, aí un chisco de aceite. Veña, perfecto. E se me das, antes de nada, que te poñas ca faena, a táboa branca, porfa, que aquí para arriba, que tes por aí tamén. Veña, que xa estamos nós. Moitas gracias, Lidia. Eso, temos aí. Porque aquí, entre Lidia e máis eu, que temos así moito aparello, ordenamos todo e listo. Vale, collo, ti por aí cas patacas. Perfecto, porque despois imos cocer tamén. Así que, de feito, vale, isto xa ten lume, sí. Vou facer unha cousa, para que se vayan cocendo de contado, vou poñer xa auga a ferver tamén. Vale, mirad o que estamos a facer. A típica base dun curry, normalmente, vai, pois, por exemplo, normalmente, cun arroz. Pero aquí na casa xa fixemos a nosa tal, pois, con pasta, eu creo que con algunha verdura sin ningún tipo de hidrato de carbono, creo que con garabanzos fixemos curry e tal, Sí. pero ainda non fixera curry con patacas. E dixen eu, vamos a dicirlle a xente, como nos gustan as patacas a nos en Galicia, a máis a pataca que temos nós, xa lle gustaría aos indios e aos asiáticos ter a nosa pataca, vale? Vou meter E numa quitar os prexuizos. Como? Probamos sin prexuizos. Eso, veña. Vale, como é a nova moda esta? Cal, non sei. Juzgamos, pero non... Ai, no, ai, como é? Pero como Falamos, é? pero non xulgamos. Como é isto? Escoitamos, pero non xulgamos. Vale, Ese. pois isto é o mesmo. Escoitamos, isto pero é o non mesmo. xulgamos. Eso é unha boa fórmula de vida. Vale, mira, aí auga para as patacas. Aquí empezamos con eses recortes. E o primeiro que vou facer eu é, mirad o que teño por aquí. Esta auténtica maravilla. Por esta parte a pel non me importa, que non é tan codieira, vale? Podíase quitar tamén, podese quitar con un trapiño, pero cando tal de feito, vamos facer unha cousa, mira. Para que a xente vexa que eso se pode facer, mira o que vou facer eu. Antes de nada, eu pensei que esta non mirei moito forza, para ela, Non, este No? é moito máis sinxelo. Máis maña Vale, que- perfecto. Eso é, mirade. Vamos facer aquí esta historia. Cando vemos, hai que meterlle o coitelo un poquiño ao principio. Xa verás. Como isto fago cheu, aquí unha lambanada. A xente di, ui, pero a raya, se tes que empezar a quitar... Vale, eu meto, quitei isto tal, meto un pouco aquí o coitelo, vale? E agora, se podo e fago ben, xa verás. Pero eso de esta, sabes que estaba pensando? Que? O descoitamos, pero non xulgamos. Estaba utilizando ahora a xente, no, en Sí. redes para aproveitar e contar cousas que tiña agochadas aí, que tiña A que xente que é contar. medio mentirosiña, non? Exacto. Ou a xente que agocha cousas, non? Que digo, home, sempre pode haber cousas que non contamos, pero cando en parella utilizas ese trend que se chama ahora para contar todas as cousas que non le vas contado na túa relación de parella durante un ano, cousas graves. Bueno, hai de todo, hai xente que son, como se chama? Digo, Esto está home. duro, pensas que non todo, pero estou aquí traballando con ela, hai xente tamén que son como amigos, e que tal, e amigas. Sí, pero hai cousas que dis tú. Outro dis día ti, flipaba. Home, non. A ver, deixademe aquí, última de xulgamos, todo. pero- Mira, casi precisaba a túa axuda, veña. Que Aí, es? non, que xo... Isto que pasa que aí que podíase facerse cun trapiño, e agora eu o que vou facer é directamente, mira. Que non é tan doado. Como? Mira como estou, Estou poñéndome hasta Pero mira, vermello. Epa. no, tranquilo que non está en risco a túa masculinidade. Nós pensamos Non que é por sigue eso. sendo... Sabes o que non quero que pase? Por exemplo, o que está pasando aquí que é que levante un pouquiño de carne. E despois, non ten nada que ver... Non, neso non teño moito problema, eu que a masculinidade, non. Eu deso non gasto deso. Pois está ben, pareceme ben, Eu non gasto deso, se che digo a verdad. Paréceme Non. ben. Cando era xove igual. Non sei, Pues, pero supoño que agora... todos por aceptación social, ao final... Bueno, isto é como Caemos en todo. roles. Exactamente, pero a aceptación social tamén é cando un ten, como se chama, un pouco de... pouca... Aí como che vai. Espera un segundiño de todo, que ahora sí que está. Cando ten inmadurez, que se pode dicir, non? Home, sí. Vale, eso é máis fácil. Vale, agora aquí xa corto así, porque isto vai xa pro peixe. Respira. Mira. Fora, veña. Isto para aquí. Agora o que os querían ensinar, perfecto. Traballéis. Sabes o que pasa que dicen a peixeira? Podesme quitar a pel? Non sei peixeira, pero non era dun lado solo, era dos dous lados. Vale. Culpa de peixeis. Maravilla. Vale, e aquí o que imos facer? Estas partes que son menos grosas, primeiro, isto para aquí xa. Mira, esta parte, que é prácticamente todo oso, e esta parte tamén. Aí estamos. Limpamos isto así. Mirade. Agora sí, agora sí. Así Vou meter aí gañaches o porque pan, xa fumega.
Veña, veña, que me fixo suar a pel, macho, aí, eso é. E agora, antes de nada, facemos o seguinte, quitamos un anaquiño isto para aquí, veña, imos xogar agora con ela, xa estás bulindo demais, Metemos isto tamén, un corteciño así, este está lavado, para dentro que se vai. Veña, isto tamén, e por si acaso, isto voulle dar outra auguiña. Por si as moscas, Este parece limpo, pero dalle. Con eses recortes de verduras, temos prácticamente xa empezando a facer o noso caldiño. Ben? Eso por aquí, un pouco de ceboliña fresca, pa aquí tamén, ese pouco peixe, que non é peixe, mas basicamente unha espiña. Pa aquí tamén, o pemento, e aquí, cabaciña, e ata un allo. Vale, perfecto. A veces encontro de todo, eu. No fondo da neveira. Que Xusto pasou? onte collín cabazas da casa da miña avoa e fixen ao forno. É unha guarnición que me encanta, a cabaza ao forno, así... Hoxe imos facer unha cousa parecida, pero imos a tostar. En vez de enfornar, que facemos moitas veces, tostámola. Que che parece? Veña, aquí, remoxemos un pouco. Que se siga tostando. Ese pouco peixe, mirade isto, por exemplo. Ensinade isto, compañeiros, na cámara. Que ese peixe que temos aí, que non era máis que espiña, vaya collendo estes toniños perfectos. Aí. Maravilloso. Xa cheira. Xa temos isto. Agora, unha xerriña de auga. Que terei por aquí. Veña, collo auga. Xa tes todo eso listo, xa? Listo. Bueno. O que eu che diga. Eres unha auténtica maravilla. Nos un caldo curto, rápidamente para mollar as verduras. Así que empezo cas verduras. Poño isto por aquí. Ok. Collo unha tixola grandocha, que teño por aquí, e a xogar un pouco. Mirade, por aquí. Por aquí. Empezamos cas ceboliñas. Eso é, lume por agora pequeno, chisco de aceite, e eso, dentro de nada vamos botarlle un pouco de agua e tapalo. Vale, por qué? Porque como é un curry de pescado, poderíamos empegar calquera outra cousa, pero vamos a potenciar con esa verdura, con esa espiña, da raya, o que tal? Raya que para min, dicía antes, é do mellor pescado que podes encontrar. Estaba pensando, o curry, o sea, que hai diferentes tipos de curry, que teñen en común? Comparten o sea, a mesma combinación de especias ou que fai que varíen, non? Que ingredientes varían e que bueno, pues mira, hai curris que se chaman curris manteñen. verdes, curris vermellos, curris tal, entón algún levan máis picante. Outro levan máis galanga, lima cafir, citronela, uns tiran máis a cítricos, outros Pero a tal. cúrcuma, por exemplo, está sempre. A cúrcuma sempre. Sempre, ¿no? Pero a canela non. O cardamomo non, o anís estrelado non, entón aí vas xogando. Que tiro máis por aromático, tiro máis tal. Hasta unha pel de laranxa deshidratada poderíase botar en esa historia. Déixame un momento limparme esa mau que estou vendo que me medio raspei ca... Escoitaches algunha vez que a cúrcuma ten un efecto antiinflamatorio? Moitísimas veces, moitísimas, que está moi de moda, de feito, que hai como tal. Eso que de verdade hai aí? A ver, agora falase moito da dieta antiinflamatoria. Sabes Sí. que na alimentación va todo por modas e agora hai ese apellido, ¿no? Antiinflamatoria, falase moito. Temos que aclarar que, aínda que a alimentación ten influencia e repercusión nos procesos inflamatorios, Sí. non temos a día de hoxe evidencias de que haxa unha alimentación específica pola cal vamos a solucionar un problema inflamatorio. Ben. Pero, antes de nada, creo que é importante aclarar que é a inflamación, porque moita xente, cando escoita falar de dieta antiinflamatoria, pensa na distensión abdominal. Vale. Como que estou hinchado. Sí. Eso non é a inflamación da que falamos. Vale, pero de que se... Vale, eu desto interéseme. Eu creo que por onde va, que é máis articular, deformatar e tal, pero que é realmente a inflamación logo? Hai diferentes tipos de inflamación. A aguda, Sí. que é cando temos un proceso infeccioso, Sí. pero da que falamos é o que se chama inflamación crónica de baixo grao, que é este palabra así tan longo. Pois é como unha activación do sistema inmune leve, pero permanente e crónica no tempo. Vale? Que eso pode condicionar durante moito tempo Sí. a aparición de outras enfermidades, como pode ser enfermidades cardiovasculares, como pode ser cancro, enfermidades autoinmunes. Esto como se mira, porque a mí tamén me empeza a interesar. Hai algúns marcadores inflamatorios que se poden ver nas analíticas, como a proteína C reactiva, a interleucina, quero dicir, hai algún marcador, Vale. un factor de necrosis tumoral. Sí. Pero é como leve e silenciosa, non nos dá dor, non nos dá nada, non? E que pasa? Que hai moitas cousas que influen na inflamación, non só a alimentación, por suposto que a alimentación, sí, pero tamén o estrés, que falamos no outro programa disto, tamén Moitísimas o veces, descanso, ademais, sí. tamén a exposición a tóxicos como o tabaco, como tóxicos ambientais, quero dicir,
hai moitos factores. Non podemos dicir o estado da microbiota, por exemplo. Vale. Non podemos dicir, mira, facendo este tipo de alimentación vas a previr unha artrite reumatoide. Sí, vale. Non porque virse moito arriba. Bueno, pero sí que é verdad que hai alimentos que favorecen, non? Pode ser certo eso, porque a mí parece interesante. Claro, hai alimentos que non che van curar, pero e outros que favorecen, pero os que favorecen son as características que definen a dieta mediterránea. Ahora chamase dieta antiinflamatoria, pero conceptualmente é o mesmo que a dieta mediterránea, pero engadindo xenxibre e cúrcuma. Ajá. O sea, pero engadindo porque van ben ou porque... Pero é verdad, está demostrado ou é unha tolemia? Sí, a ver, no, porque a casa empeza a interesar estas historias. Estamos falando de que está ben ou está mal? Hai componentes na cúrcuma, a curcumina, ¿no? Que pode ter un efecto antiinflamatorio, pero en grandes cantidades. É que falan moito de que a curcumina é máis digestiva e asimilable se leva pementa negra. Pero claro, estamos falando de suplementos de curcumina. Quero dicir, ti canta cúrcuma botas nun curry e canta comes ao final, non, porque iso é para varias razones. Para varias persoas, tes toda a razón. A cantidade de curcumina que inxires é moi baixa. Quero dicir, para que eso teña repercusión, produza un efecto, é como tomar un antiinflamatorio, pois non, por iso que eu quería dicir. É que é moi semellante á dieta mediterránea, é dicir, baseada en verduras, priorizar os alimentos integrais fronte aos refinados, que é a dieta mediterránea. Incluir, pois, máis proteína procedente do peixe azul e dos legumes, graxas cardiosaudáveis como os froitos secos, aceite de oliva. En que se diferencia a dieta mediterránea? Nada. Moito. O que ahora chámaselle dieta antiinflamatoria. Pero tamén hai que din que como que antiinflamatoria, eu desto como leo de todas partes, tamén falan de a alcalina. Eso tamén non é... Ese é outro tema, sí. O pH, a dieta segundo pH. Eso ten sentido? No, eso sí que non. No. É que eu non entendo nada. Eso fala de que hai alimentos que acidifican o sangue e alimentos que alcalinizan o sangue. O que comemos non altera o pH sanguíneo, senón sería perigosísimo se fose así. É que é unha cousa extraña que a mí xa me sonaba en plan, pero de que estamos a falar? Estamos a falar de algo serio, de algo non serio, de cousas que teñen que... Sí que é verdade que nesa clasificación polo pH ten un sentido nutricional porque os alimentos que consideran que son acidificantes teñen un perfil nutricional pouco interesante, os que consideran que son alcalinizantes, as verduras, froitas, tal, son alimentos interesantes nutricionalmente. Tampouco está tan mal, cando lees un pouco de que vai, non? Podes chamar como queiras, alimentos yin, alimentos yang, ou que queiras, pero ao final non é porque sexan alcalinizantes ou acidificantes, que era o que quería dicir, non é por eso. O sea, que eso de alcalinizar a sangue, nasty de plástico, falaba na miña época, nasty de plástico, veña. Unha cousa, temos por aquí, que xa falamos bastante desta historia, unha presiña de sal e vasme coller esas patacas. Vamos a coceras un pouco. Vou facer unha trangallada que as patacas que ides flipar. Vale, por qué? Porque ademais de estar exóticos, estamos moi cañeros de cousas e ideas novas. Polo tanto, esta pataquiña, por aquí, e eso que non nos salpique, que empecen a ferver. Veña, isto por aquí, tapamos, eso despois indo vamos a meter nunha tixola e vamos tostar un araquiño de nada, xa verades como vai a historia. E isto que ten que ferver, vale, ponse aí. Agora, ca cebola sacando tostados, temos xa, mira, eu tamén fixen as cousas. Pelei unha raya, que casi me levanto aquí a pel por culpa da historia. Ou a raya contigo, sí. Pelei unha raya e xa estou pelando a cabaza, que moita xente di, que di? A mí faiseme difícil pelar a caza. Mira, mira. Pois que a veces, moitas veces, peleámonos, verdad, con alguna... E hai que coller un pelador, nada máis. Moitas veces non é outra cousa, é unha culleriña. Mira, para facer isto, e tes a nosa cabaza perfectamente posta. Que vou cortar en anacos e vou empezar a rustrir agora así con lume a cachón. Aí empezar a mollar en un anaco con esa historia que temos aí, que é un caldo curto que estamos a facer. Mirade que hoxe, dende cero absolutamente todo, cas especies, nin curry, nin historias, temos para facer unha receita ben boa. Mira, agora, bueno, esa semente queda por aí. Vamos cortar así. Que se nos meta, eso é. Cortamos cachiños, por exemplo, desta maneira, mirade. Eso é, e que empecen a tostar ben tostadiños por aquí. Imos empregala toda, porque sempre son dos que digo, podes deixar unha pouca para facer de outra maneira, pero se me sobra, inda que se pa curry, para outra elaboración tamén me valería, entendes? Así que eu vou facendo esta historia, mira. E agora, lume para arriba de todo e empezamos a cachorrear, eso é. Baixamos o lume nas patacas e seguimos con isto. Entonces, escoita,
se tes que seguir unha dieta como tal, a mediterránea sería a dieta que temos que seguir todos. Ese serían a dieta tal. Todos, non hai nada que teñamos que seguir todos. Pero que dicir, son premisas xerais, non? Porque dentro de dieta mediterránea ti podes elexir tomar peixe azul, podes elexir tomar legumes, podes elexir, depende, por exemplo, podes levar unha alimentación, o que sei, vegetariana mediterránea, ou podes levar, que decir, hai diferentes adaptacións que se poden facer. Pero son as premisas que están baseadas na evidencia científica, son eso, que interesa nos basear a nosa alimentación máis en alimentos de orixe vegetal, máis en alimentos ricos en fibra, en antioxidantes, que son os vegetais, non? Menos alimentos procesados, menos carnes procesadas, priorizar carnes magras, non? Ao final son recomendacións xerais. Peixes, non? Exacto, priorizar máis que che vas cortar. A proteína, pois proteínas vegetais, ou se son animais, priorizar as do peixe, especialmente o peixe azul, que ao final son recomendacións xerais que lle podes pôr o apellido antiinflamatorio, o apellido mediterráneo, que a premisa é a mesma. Tamén pasa unha cousa, que non hai definidos uns criterios específicos, é dicir, a dieta inflamatoria é exactamente isto. É dicir, falas en xeral, pero aínda non hai unificados uns criterios para definir o que é exactamente unha dieta antiinflamatoria. Hai moito que estudiar últimamente nesa historia. Eu cada día que cabe, sabes o que penso? Cada vez sei menos. En nutrición, cada vez sei menos. Pero son moi sabio. Empezo a escoitarte, empezo a decir, ostras, pero isto dicían que isto era de outra maneira. A ver, ti, semente, pero hai un dito que gustame moito, creo que é un refrán, que canto máis aprendo, máis me fago consciente de canto ignoro, non? Tal cual, pero tal cual, tal cual. Bueno, mirade, aquí, deixamos de ignorar, porque a receita eu non a ignoro. Mira como está aquí. Quero tostar perfectamente, sacar uns toques tostados a esta cabaza. E quero regar dentro un anaco, cando saquemos os toques tostados por eso do sabor, con ese caldillo que estamos aquí. Así que, como teño as patacas xa aí ben postas, como teño tamén este caldiño a punto de ferver, en 10 minutos témolo listo. E quero tostar eso, facemos un intre, un nada, para que de seguido volvamos para triturar estas historias e xuntar prácticamente todo. Sabedes que o peixe son 5 minutos, así que chisquili chasqui! E volvemos para aquí, veña. Mira que me gusta a cabaza a mí. Pois veña, que estamos aquí, mira esta cabaza. Que ti dis que asas tamén se pode facer así. Sí, asada na tixola. Asada na tixola, tal cual. De vez en cando, como teño lume así a cachón, que vou facendo notar, collo este chisco de caldo que teño por aquí, mollo. Home, mira que caldo de peixe. E imos facendo esa pequena cocción. Despois, entre o leite de coco, máis un pouco dese caldo, máis unha historia e outra, imos ter ese curry maravilloso. Pero, para que sexa un curry de verdad, que falta? As especias. As especias, vale. As especias teñen que estar sí ou sí aquí. Isto vou ir apagando as patacas, veña, tamén. Isto que siga cocendo un anaquiño de nada, vale? Entón, o que fago é, mira, colle máis especias por aquí, porque o primeiro que vou facer é poñer unha presiña de sal de nada aí no cu desa historia, mirade. Isto para aquí, tacatrá. Perfecto. E collemos esas sementes de coandro que non ten nada que ver ao sabor do coandro. Si non, Iván non botaba. Nada de nada de nada. Ora, en serio, vou unas botar así, casi prácticamente todas. Por que estou falando disto? O coandro, que estaba dicindo perfectamente, aí vamos hoxe. Veña, non pasa nada. O coandro, do que estamos a falar moitas veces, do que falamos moitas veces, ten un sabor, para mí, xabonoso, que parece ser que é algo tamén como xenético. Pero as sementes de coandro nada teñen que ver nese sabor. Pero teñen aroma, Entón, vale, o que imos facer agora, con ese pouquichiño sal que lle botamos aí no fondo no cu, vale, é meter así unha traballada. Como? Vale, por qué? Porque ahora quero que este auga se vaya toda, que se vaya como remexendo, pouquiño a pouco, para meter eso aí. Polo tanto, o que quero é que me poñas, por favor, un pouquichiño máis de luz aquí neste morteiro ti, que tes unha potencia aquí increíble. Son unha lámpada, Non, pero ti tes unha forza, macho, que metes medo, así que, ala, a termar por aí. Veña, ese comiño sí que non botei todo, e isto igual. E se non poderíamos empregar as que veñen xa mesturadas, non? A mestura de curry ou non? Sí, non és partidario. Sí, pero non son partidario porque son ser bastante mala. Pero hai nas boas. E hai xente que as fai. Hai tendas especializadas que che din canto tal, máis picante, menos picante, máis daqui, o sea, Desto hai moi. Para regular cada unha, a cantidad de cada unha, non? Exactamente. Entonces, cuidado, porque eso, al final, tamén son gustos. Así mira, se che gusta, pono onde queiras, se che gusta a que compras, dalle. Pero aquí controlo, porque teño esa semente que lle gusta tal, porque non lle monten outra cousa. Bueno, cousas miñas, teimas. De feito, son máis partidario, gusta moito máis este, e a cor vai ser diferente do que se compra ou se merca, que eu encontrara polo de agora. Vale, temos eso por aí.
vou coller esta historia máis este finchiño. Mirad, vamos coller as patacas por este lado, Así que collemos así. Estas patacas están prácticamente cocidas e non son cocidas de todo, pois xo mirei, que? Estou cheirando, que me encanta. É que maravilla Eu máis. faría así un ambientador de curry. É que podese facer perfectamente, como que non? Cheira aí, ademais, que flipas. Podes facer unha cousa, un chisco de aceite, é detrás das orellas, así. O de curry. O de curry, como que non? Veña, pero chisco de aceite aí metido, digo, Sí, sí. Un chisquiño de aceite e tiras. Vale, aquí, patacas. Poñemos isto por aquí. Collo esta potiña, que xa non a preciso, con ese auga, e vou poñer agora a sartén para pasar esas patacas e facerlle como unha pequena codia, vale? Como que quedan algo crocantes, por eso vos dixen hoxe que vos ibas bourar a cabeza. Veña, perfecto. Xa non nos queda prácticamente nada. Solo poñer eso aí, meter un pouco de lume, un chisquiño de aceite para dentro de nada, se empeza a quecer e botar as patacas, e agora sí que sí. Tes eso máis ou menos feito? Sí. Mirade, isto empeza a secarse, o que vos decía antes. Vou facer un pequeno oco aquí, vale? E bótame eso por aquí. Pero así, a machetazo. Eso é. Perfecto. Temos eso agora, como sempre digo, espertando, un pouquichiño máis de caldo para que nada se queime, e isto, dentro de 2-3 minutos, ímolo a triturar. Así que cun pouco leite de coco. Deixádeme un anaquiño, un nada, facendo esta historia última, que son 2 minutiños para que as especias, como sempre digo, esperten, eso empece tal a aquecer e meter tamén esa pataca, trituramos, e con esa raya xa pelada agora sí, empratamos e empezamos a lamber. Chisquilichasqui, estamos aquí. A isto non lle queda nada, Lidia. E xente na casa, tampouco. Mira, esta que provei para ver se estaba cocida, viste como rompeu. Pero aí están tostadiñas, xa verás que cama imos facer para esta historia. Aquí, o noso curry de cabaza. Xa trituradiño, perfecto, mira, cousa chula. E aquí imos a fundir directamente este peixe. É que non ten outra cousa, mirade. Tacatá, un toqueciño así, tacatá. Outro toqueciño así, está todo ben bonito. Para facer o seguinte, un pouquichiño de sal. Vale, e acabar de cocer. Sabedes o que vos digo sempre, acabar de cocer, neste caso, con 5 ou 6 minutos, e despois que quede outros 5 aí en calor residual con eso no chop-chop, é máis que suficiente, vale? Así que, imos poñendo desa maneira, colocando esa raya con ese curry de cabaza. Vale, dunha parte da outra dame un pouco igual, está preciosa por todas partes. Mira que cachos gordiños, Mira, para a cativada que non quere comer peixe, damoslle un toque que seguramente ese toque exótico animan a probar. Bueno, isto me parece maravilloso, e sobre todo o das espiñas que non dixemos hoxe, porque xa o dixen tantas veces que non quero ser pesado. Isto non leva espiñas, non leva ninguna, e isto tampouco, apagamos. Veña, a pataca non leva espiña, isto tampouco. Uns chichariños, sempre. Para facer esa cousa graciosa que facemos nós e darlle esa legume que che gusta a ti e que me gusta a min tamén. Así que, con isto, en 5 minutos e despois unhas pingueiras dese leite de coco que me sobrou aí, en un chisquilichasqui, estamos lambendo. Vou tapar, Viña. Hoxe cociñamos curry de raya e cabaza con patacas, baby. Comezamos poñendo auga a ferver para cocer as patacas, ao mesmo tempo que tostamos os recortes da raya e outros de verdura, cubrindo de auga ata facer un dos nosos caldos. Por outra banda, picamos as ceboliñas, os dentes de allo e a cabaza para rustrir cun chisco de aceite uns minutos, e máis tarde incorporar o caldo xa feito aos poucos, xunto co machucado das sementes de coandro moídas, co sal, comiño, cúrcuma e pemento, doce e se queres tamén picante, remexendo para que se integren todos os sabores. Mentres, coas patacas xa cocidas, botámolas a unha tixola cun chisco de aceite para que queden ben crocantes. Ao mesmo tempo que trituramos o rustrido de cabaza xunto co leite de coco para engadir a unha tarteira, cos anacos de raya e os chícharos, deixando cociñar uns minutos para que comece a festa da papatoria.
Menudo curry que nos mangamos hoxe, Ten boa pinta, pero Ai, amiga, tenemos boa que pinta. probar. Ti proba. E ti na casa xa sabes o que tes que facer. Colles unha raya de proximidade, desas das nosas costas. Unha pataquiña ben galega que cocimos e despois salteamos. E sobre todo, esa cabaza con esas especias e os chícharos para facer unha salsumada con curry que vas flipar. Agora sí, a raya é a do Estáchebo. ¡Aburiño! Está moi boa. Ay, adiós mío, querido.